Os amantes da música e do bo comer teñen unha cita este vindeiro domingo en Ribadumia. A carballeira da localidade acolle a quinta Romaría da Música de Ribadumia, un evento impulsado pola banda de música que inclúe este ano a visita de 3 bandas. A partir das 12 da mañán comenzará cun acto de entrada dos distintos grupos, que sería o Xironsa, que son un grupo de Corbillón tradicional, con panderetas e baile galego, os Firrás do Grove, cos seus cantos de taberna tradicionais, a banda Unión Musical de Allariz, que ven desde Allariz para facer este acto. O evento contará tamén cunha completa parte gastronómica. A organización agarda repartir unhas 500 racións das diferentes elaboracións para rematar a xornada máis música. Despois empezaremos co un dúo da mecánica, que son tamén de por aquí, de Sisán, e o DJ Junior para terminar o que sería a festa, que é o que nos interesa un pouco, é que o pasemos todos en familia, todos convidados. Esta mañá, na presentación do evento, puxos en valor o apoio do Concello a este proxecto. O alcalde, pola súa banda, tamén aproveitou para agradecer a gran colaboración dos negocios da zona para que esta romaría sexa unha realidade. Pero isto todo é posible precisamente a todas as empresas privadas que fan posibles estes eventos. A nós, o Concello de Ribadumia, sempre que participamos e colaboramos en este tipo de actividades ou este tipo de eventos, nunca nos olvidamos das empresas que fan posible que este tipo de actuacións, en este caso, unha romería, que teña a súa presencia, a súa aportación e o seu querer progresar un concello, neste caso o Concello de Ribadumia, evidentemente temos que estar moi satisfeitos. A xornada completase ademais con xogos populares, hinchables e talleres infantís.